se alguén a coñece, por favor, que non a chame, que non lle diga nada, que isto vai ser sorpresa, vale? Isto vai ser de contadiño. Moi boa tarde a todos. Boa tarde, Roberto. Boa tarde, Juan, que tal? Conmocionados polo accidente mortal de onte en Sarria. Nos acompaña Maximino hoxe para que nos explique que puido pasar, non? Aí estamos con Maximino. Boa tarde, Maximino. Que tal? Moi boas tardes a todos e a todas. Aquí porque me tapa... Mira, aquí vésenos ben. Mira, bota a cabeza para diante. Así, aí estamos. Así vésenos perfectamente. Perfecto. Parecemos tontos, pero vésenos mellor. Outro lume máis, xa falamos varias veces aquí no programa de lumes nos coches. Este é por saída de vía, non? Saída de vía, sí, normalmente un accidente que pode facer un cortocircuito, se hai derrame de combustible, pois pode levar consigo un incendio. Pero non é nada habitual que a saída de vía... Bueno, hai bastantes incendios con saída de vía, sí, claro, porque hai que tener en conta que a chapa pois engruña, pode facer cortocircuito, batería e todo. Cando hai unha saída de vía, entón, o que primeiro que hai que facer é sair do coche. Claro, o sea, se hai perigo de incendio, empezas a ver que bota fume por o capó do vehículo para arriba, se é un coche de combustión ou se é eléctrico, pois por aquí por o lateral, pois o que temos que facer, primeiro que hai que facer sempre é apagar o coche, se quedou encendido, sacamos as chaves do contacto, hai que sacalas. Mellor sacalas porque hai veces que apagamos o coche e queda o contacto posto. E se queda o contacto posto, hai suministro de enerxía. Vale, o sea, entón, mellor sacalas e quitar a chave, exactamente. E baixarse. A baixar do coche. Que tal, Juan? Moi boa tarde. Estamos intentando explicar como podemos proceder. Sí, claro. Ao baixar de coche hai que ter unha cousa moi importante en conta. Se temos persoas maiores ou temos cativos dentro do coche, hai que axudarlle a baixar. Sacalos antes de nada. O coche poñendo nun lugar seguro, vale? Que este nun lugar onde non dificulte o tráfico. Bueno, a ver, se é un incendio e tal, ao mellor nun sitio que podas apartar o máximo posible. Se está ardendo o coche non nos vamos poñer a maniobrar con claro, él, bueno, pero podes ao mellor empuxalo hacia un sitio ou botalo hacia un sitio onde non dificulte. Pero que pasa, Maximino, que con noticias como esta, a xente pode ter tendencia a ver se vai pasar como aquel, eu sallo, marcho e listo. Porque agora que habría que facer? Levantar o capó? Non, por qué? Porque mira, se levantamos o capó temos un problema. Primeiro temos que ir buscar os medios, que é un extintor ou esta área. Esta área seguro que a vistedes moitas veces nos parkings, non? Sí. E moita xente utiliza para apagar as colillas, as cabichas. Mete as cabichas aí. Pois non é para iso. É para evitar incendios. Quer dicir, esta área o que se fai é botala dentro do coche, no motor do coche ou eso, para impedir a entrada do oxígeno. Ao impedir a entrada do oxígeno, pero porque é mellor que un extintor. Bueno, o extintor tamén é bo, pero que dicir, moitos sitios ao mellor non tes un extintor, non? Ainda que non se garaxe xa obrigatorio, pois tamén. Pero para iso sería importante, non? E poderíamos levar nós... Non merece a pena levar un pouco de área no coche. Pero un extintor pequeno sí que se pode levar. Incluso antes era obligatorio para determinados vehículos que o levaran. Pero espera un pouco, tú se hai un conato de lume, de que parece que vai empezar o lume, intentamos apagalo ou marchamos? Vamos a ver, se solamente é un conato de incendio e vemos que o podemos apagar, primeiro buscamos os medios, extintor, area ou incluso unha manta. Hai que ter en conta que o incendio se provoca, para producirse ten que ter tres cousas, que é energía de activación, que pode ser un cortocircuito, ten que ter combustible e ten que ter comburente. O combustible é a gasolina, o gasóleo, o que arde. O comburente é o oxígeno. Por lo tanto, se falla calquera desas cousas, non hai incendio. E temos que cortar eso, non? Por eso dicía quitar a chave, porque ao sacar a chave sacamos energía de activación, o sea, o cortocircuito. E ca área quitas o oxígeno tamén. Ca área quitas o oxígeno, ca manta quitas o oxígeno e co extintor, o que te fai tamén o extintor é quitar o oxígeno. Hai que decir que, bueno, despois veremos máis casos de incendios en vehículos. Neste caso, nesta desgrazada noticia que nos chega dende Sarria, o condutor non podía sair do vehículo. Non, o sea, ao mellor quedou inconsciente tamén, e ao mellor non pudo sair. Neses casos a veces é complicadísimo. Unha vez que pase isto, evidentemente hai que chamar ao 112. Sempre que hai un incendio é un problema grave. Antes de nada, chamar ao 112? No, antes de nada non. Antes de nada intentar resolver o que temos que resolver. Sacar a xente do coche, non te vas a poñer a chamar ao 112 o coche ardendo. O sea, ese é o, digamos, de todo eso, o principal é salvar a nosa vida. O coche que arda, pero da xente que temos dentro, como quedou algún inconsciente, tamén pode ser, hai que sacalo. Mira, normalmente nos accidentes de tráfico nunca se recomenda sacar os ocupantes do vehículo. A gas cando sexa incendio. Porque cando é un accidente, por exemplo, non sabes se a persoa ten unha lesión medular. Entón, se ten unha lesión medular, non te vas a poñer a tirar del. Que ao mellor mándalo para unha cadeira de rodas. Ardendo o coche, sí. Pero claro, cando é un caso de incendio, hai que sacalo sí ou sí. Porque aí depende a vida, que dicir, non estamos valorando outra cousa, non? Pois nuns minutos conectamos con Raquel Pérez, dende Sarria, neste día de loito na localidade. A vítima do accidente, como dixemos, era unha persoa moi coñecida e querida. E a nosa compañera Raquel vai estar con Miguel, a primeira persoa que deu a voz de alarma segundos despois dese accidente. Pero saudamos a Raquel Atanes, porque esta tarde tamén imos ter consulta no podólogo.
Sí, señor. Pero que fai o Padre Patiño? A ver, vainos visitar o noso podólogo de cabeceira, Borja Pérez, será nun sintre, espero que estabeu falando aquí con Patiño. Aproveitando estes días solleiros, xa que temos anticiclón que pouco nos vai durar. Hai que sacar os pinreles a pasear e hai que telos a punto, non sabedes os pés que me trouxo Patiño. Xa llos puxen aquí a remollo. Mi madre... Estás como queres, non terás queixa. No, Como estou estaba como Auda? quere... Buenísimo. Morniña, home, tal. claro que sí. Bueno, pasa que non mires para meus pés. Pois sí, pois estou vendo por aí algún Juanete, algunha cousiña, logo igual lle Bastante. podes pedir pois consello a Borja, porque é verdade que sabemos e cada vez está máis demostrado que a saúde dos nosos pés ten un impacto directo na saúde do noso corpo. E hoxe imos tratar varios temas. Por exemplo, imos saber algúns exercicios para fortalecer a nosa musculatura dos pés, que iso sempre nos axuda a evitar determinadas lesións, e aprender a combater, non sei se o teu caso, non é unha indirecta, o mal cheiro de pés, que parece ser que coas altas temperaturas isto empeora, Patiño. Non é indirecta, vai directa, pero... Non sei, non comprobei. Acepto, porque sobre todo en estes días Claro. hai tanto calor. Mais suor. E ti sabes que estás acostumbrados a poñer os calcetís, e Sí. tal, e como se os levas tamén, o sudor tamén, entonces... Claro que dai. Por eso... Estou a gustiño e non hai Amigo. máis mellor cousa que a veces cando sacas todo e andas pola terra, e andas Ai, así descalciño. pola area e tal. Está morniña, non sei se queredes probar algún de vos, Juan. No, estaba mirando para os Robert. pés do Padre Patiño e non é por nada, padre, pero veñemos a asustar un pouquinho. Porque Anda. creo que é o teu caso. Non sei como tedes os pés, podedelos mirar na casa ou se ustedes xa Ui. Teños aquí ao final de todo, ao final das pernas. Tamén os teño postos Parte aí. final das pernas, xa. Se tes o segundo dedo do pé máis longo co dedo gordo, Sí. poderías padecer unha enfermidade. E teño. Pero como vas ter o segundo dedo máis Sí, largo que o dedo gordo? Sí, mira por aquí. Mira. E vos que? Vos Pero como eso é que tedes? está mal. Pero é unha enfermedade distinta que pensa Joan. A miña enfermedade é porque é por amor, por traballo, é unha enfermedade Sí. que teño, mentre a sociedade eso non o valora. Pero tú